Boas tardes, moitas gracias. Agora, David Iglesias fixo unha resignancia de 30 anos. Gracias, David, por esa razón tamén de justicia do Cemandar. Gracias a todos vos por vir. E antes de seguir, por se non me dá tempo ao final, ou me esquezo, quería agradecer a Sociedade Antropolóxica Galega e a Rafa Quintía a súa amable invitación a participar na primeira xornada sobre música tradicional. Tamén, para simplificar, ao persoal de tantos arquivos, bibliotecas, museos, coleccións privadas, coros, investigadores, constructores, músicos e amigos que colaboraron comigo facilitándome datos e medios. Son tantos que ocuparía todo o tempo enumerados. E agora, permitideme que antes de entrar en materia empece contándonos unha pequena historia, un pequeno conto. Era o ano 1977. Levaba algo máis dun ano vivindo na Coruña. Facía un ano que Columbia editara o disco La Fanfona, con algunhas grabacións anteriores de Faustino Santaliz. Unha tarde, paseando pola Cidade Bella, vi no escaparate dun anticuario un instrumento que levaba tempo buscando. Estaba ali, pero non podía chegar a ele. Durante algún tempo pasaba por diante e parábame a mirarlo, ata que un día non estaba. Dolido pola súa falta, entrei na tenda para preguntar se xa o vendera. Dixéronme que sí, que acababan de levalo Ismael Peña, do que acaban de falar os irmãos de Castro. Por fin, abonxábase de min definitivamente, e daquela como agora non había moito de buscar, pero quedou presente sempre no meu recordo. Un recordo dun instrumento musical antigo, algo deteriorado, pero que conservaba gran parte dos seus elementos. Aquel instrumento é esta zanfoña de tosca factura que vedes aí nas mans de Ismael, que me facilitou amablemente a fotografía. Ismael, o bando de Bretón, que falaban antes. Como non pude ter acceso a aquel directamente, empecé a estudiar os que se conservaban nos museos e coleccións particulares. Como este da esquerda, hoxe no Museo do Pobo Galego, que por entón, ano 1973, estaba almacenado no trasteiro do Instituto Padre Sarmiento en Santiago de Compostela. Ou da dereita, unha curiosa zanfoña exposta aquel ano no Museo da Terra de Melide, da que vos falarei máis adiante. E para que vos conto todo isto? Pois para que me axude introducindo un pouco na zanfoña. Ese instrumento de corda frodada por roda de teclas que viñeron tocando os músicos cegos ambulantes por toda Galicia e por outras partes da península, ata ben entrado o século XX, que algo desaparece totalmente do uso tradicional. Hoxe conservanse no territorio peninsular bastantes instrumentos antigos, cunha tipoloxía parecida que se ven denominando como zanfoña ibérica, con caixa en forma de guitarra, 3 ou 4 cordas melódicas, 2 bordóns que fan o pedal, carabillas horizontais, e remate en volutas, a ausencia de oídos na tapa, ponte moi robusta e furada nun aro, entre outros detalles. Pero en Galicia onde máis zanfoñas se conservan e onde ainda siguen aparecendo máis delas antiguas. Falamos os irmãos Castro dunha zanfoña relacionada con Santalices que estaba no Museo Nacional de Antropoloxía ou no Museo do Traxe, e esa zanfoña que hai no medio na parte de abaixo. Ao longo da historia aparecen os escritos con nome de gaita, o que xeraría bastante confusión. É gaita de roda, gaita de rabil, con as teles de rabil e a manivela, gaita de manubrio, gaita zamorana, ou utilizar caixas de outros instrumentos, igual a de manivela, por exemplo, chamándose en Galicia zanfoña, fanfona, sanfona ou fanfona. Años de diferente factura, e do seu estudo riguroso, como decían eles, poderíanse atopar sinais sobre a súa construcción, uso e mesmamente sobre a calidade e coñecementos tanto dos constructores como dos intérpretes que se utilizaron. Por iso, poderíamos preguntarnos que instrumentos usaron estes músicos ambulantes. Años de construcción sinxela, feitos por carpinteiros, milmañas ou urbanistas, e años construídos por xente máis especializada, seguramente por luthiers. Años diatónicas, años cromáticas ou de sustidos, como aparecen denominadas no Castro San Pedro, e años que originalmente foron cromáticas e acabaron sendo diatónicas, ben porque o intérprete non tiña calidade bonda ou porque ao rectificar a roda cunha cuitela íase gastando e diminuindo o seu diámetro, co cal as cordas cantantes ian baixando de altura na caixa do teclado ata
carrozar nas teclas. Por iso, entón, se eliminan as notas alteradas, quedando só nos instrumentos naturais. Hai nas armadas con clavazón en alguma parte, hai nas feitas totalmente de madeira, a non ser o eixo ou o marrullo, e hai nas que foron reparadas ou as que lles engadiron novos elementos ou novos materiais, como lata na guarda-rodas, marfil nas teclas ou nas carabillas, por exemplo. Tamén os hai que non levan espadillas na terceira cantante, como veredes nunha fotografía máis adiante, ou que lles faltan as teclas de sostidos na zona dos agudos. Pero imos pararnos un poquinho en dous instrumentos con certas peculiaridades. Esta zanfoña, que moitos teredes visto, é a propiedade da familia de Xosé Domingos Fuciños de Melide. Segundo os seus datos, foi tocada polo cego do Carrio. Por certo, o cego do Carrio de Lanín, outro cego do Damián, que era o alcume de Manuel Montero, cego de Grava en Sillera, e o cego Gravier, de Covesela, son os únicos cegos tocadores de zanfoña que aparecen reflexados como tales no Castro San Pedro. Este instrumento, de 62,70 cm de lonxitude total, construído integramente en Nogueira, ten un deseño pouco común, pois a caixa ten forma de viola e a súa lonxitude coincide coa dunha viola grande, 43 cm. Fai pouco foi restaurada por Xavier Tubío, a quen lle debo as fotografías e gran parte da información sobre ela. As tapas armónicas, que non son simétricas, están feitas dunha soia peza cada unha, talladas e escavadas interiormente con diferentes grosores e sección longitudinal con un doble abultamento na tapa e na base, polo exterior, non sendo polo tanto planas. As tapas levan polo interior sendas tiras a modo de barra armónica longitudinal. Na de arriba localízase no medio, entre a travesa do eixo e a cabeza, e na de baixo prolóngase polo medio de toda, formando, nos dous casos, parte da propia peza de madeira. Cromática con 13 notas naturais e 10 alteradas, como a maioría delas, conserva no cubra-rodas o gancho de ferro que encaixaba no brazo da bisagra da tapa de teclado pola parte máis cercana a ela. Vaya lío. Polo resto dos elementos van sendo semellantes aos das zanfoñas, aínda que algún deles serían engadidos ou restaurados con posterioridade á súa época real de uso. Destacar así mesmo que os aros están construídos con 6 pezas, unidas entre sí, entre as pezas das barrigas e a cintura, esa parte do medio. Mediante ensambles en cova de Milán, según me ten contado Xeneco, non levando, originalmente, ninguna tira vertical de madeira polo interior, como ten agora para reforzar esta unión. Por debaixo da tapa armónica cruzan duas barras, a da ponte e a do eixo, e leva outra barriña unindo a travesa da ponte coa base a modo de arma, encaixando nesta parte nunha fura tallada na, chamémoslle, barra armónica da tapa inferior. Que saibamos, este é un exemplar único que se conserva en Galicia, pero non foi modelo único, pois como esta, ou moi parecida, fixéronse algunhas máis e parece ser que se tocaron tamén por aquí. Nesta fotografía de Francisco Zagala, datada cerca de 1875, ou polo menos antes de 1908, que é cando morre o fotógrafo, cuxa copia original de época se conserva no Museo de Pontevedra, podemos ver unha zanfoña dese mesmo tipo, de caixa de viola, pero non é a mesma do cego do Carrio. A foto coñécese na actualidade como o cego de Padrón Trenda e o seu lazarillo, pero parece ser que é unha denominación recente, aparecendo con anterioridade aos anos 80 do século pasado, como o cego de la zanfoña e su criado. Mesmamente, no almanaque gallego para 1911 leva ese pé de foto. Do cego de Padrenda sabemos que foi famoso por tocar o acordeón, entre outros xeitos no Casino da Toxa, pero as referencias que el se fan no Castro San Pedro, en 1942, no artigo de Jaime Solá da Zanfona, publicado no Faro de 1935, non nos permiten chegar á conclusión de que tocaba a zanfoña, a pesar de outro texto de NLR publicado en Vida Gallega no ano 1927, onde si a fon nas súas mans. O que si tocou tamén este cego foi a gaita, segundo se publicou en Vida Gallega de setembro de 1909, pero nada de zanfoña. Nunha figura de barro policromado feita por escultor barroco murciano Francisco Salcillo entre 1776 e 1783 para un Belén, represéntase outro cego, acompañado polo lazarillo e o can, que toca unha zanfoña con caixa de viola semellante á da foto de Zagala. Aínda hai outra imaxe dun instrumento destas características en Galicia, o que aparece dibuixado a plumilla nunha tarxeta postal, a número 4 da serie Galicia, a plumo, publicada pola imprenta Ferrer da Coruña. Pero non sabemos de quen representa. A ver, para realizar esta colección de dibuxos, creo que o dibuixante Urbano González serviuse de fotografías reais, como apuntaba nai un momentiño, feitas a personaxes reais e, polo tanto, a un músico real. E por que o digo? Pois, porque nesa mesma serie aparecen outras tarxetas con persoas, como son estas dúas, sacadas das fotografías que se acompañan. Vemos exactamente case un calzo. O único que cambia é un pouco o fondo. Esta é unha delas, e esta é outra delas. Aquí vemos que os músicos parece tamén que están calcados sacados desa fotografía. Esa é a fotografía original, publicada pola imprenta Ferrer, e esa é a tarxeta postal desta mesma colección. Por lo tanto, buscar
buscando na fotografía original do cego que víamos antes, ainda non atopamos esa fotografía, porque, bueno, como o arquivo de Ferrer está disperso por aí, moitas destas son placas de cristal que posiblemente foran rotas ou estén desaparecidas, pero, bueno, a esperanza ainda a temos. Por lo tanto, non poderon representar un músico real, incluso ao mesmo da foto de Zagala, se temos en conta algunhas similitudes que se poderían observar. Posición do músico, instrumento, atuendo, etc. Outro instrumento moi interesante é a zanfoña, porque aparece retratado por Feito Feijóo en 1919. A través desa imaxe vese que ten unha estrutura fina. O que non sabemos de momento é se fora este instrumento que utilizou o coro Aires da Terra para gravar os dous temas con a zanfoña que figuran no registro de 1904 para a Cio de Gramofón de París. Realizado na Coruña sobre cilindros de cera promovido polo fotógrafo de antes, Pedro Ferrer, que foi digitalizado e reeditado por ouvirmos en 2004 dentro da colección a tiracolo nos temas Cantiga Popular e nas copas de cedo, a primeira grabación mundial deste instrumento, segundo apunta Ramón Piñeiro. Pepe Ramos, e máis eu, podemos estudar directamente esta zanfoña. Gracias ás facilidades que nos deran os seus actuais propietarios, o Coro Cánticos da Terra da Coruña, que ten dous zanfoñas. Esta é máis outra que lle regalou Saturnino Cuñas. Esta zanfoña está no Coro Cánticos da Terra e a recibiu de Carlos Feijóo, fillo de Perfecto Feijóo, coincidindo cunha ofrenda de flores no cemiterio Pontevedrés, aquí de Pontevedra, o fundador dos coros galegos o día 26 de xullo de 1953. Así o reflexaba a voz de Galicia 2 días máis tarde. E dice, en prueba de reconocimiento en nombre propio de sus hermanos hizo entrega a Cánticas da Terra de la zanfona predileta de su padre, instrumento que tenía con inigualable maestría. Dijo que precisamente con esta zanfona, don Perfecto, había dado clases a María Guerrero, que deseaba acompañarse con ella al recitar unas composiciones de Eduardo Marquina y Viespes. O instrumento debeu sufrir un accidente despois dese día, pois na fotografía conservada nos arquivos do coro, feita ás portas do cementerio ese mesmo día, está enteira. É o mesmo instrumento. En 1983, cando estudei por primeira vez, tiña rota a voluta do carabelleiro e parte da tapa armónica. Dentro da caixa había unha longa tabuña con os textos dos que só se podía ler escrito a lápiz maio de 1876. Non sabemos se foi a data na que se fixo ou cando alguén a restaurou. Con 64 centímetros de longitude total, 13 tonos de semitonos, como casi todas, espesor das tapas e dos aros entre 4 e 5 milímetros tiña as pontes de borbóns da zona do carabelleiro verdade non se que tiña, porque as zanfoñas tamén levaban unhas pontes dos borbóns na parte de arriba, para que non foran directamente, como se ven en algunos casos, a madeira da caixa de teclado. Na súa factura apreciase unha calidade de construcción que implica calidade de intérprete, unha especial elaboración en cada unha das partes e pezas, así como unha curvatura transversal na tapa e no fondo en toda a caixa, guardando esta proporción áurea. A proporción áurea é unha relación entre segmentos que nos permite lograr o equilibrio e a armonía xeométrica das formas. Dinos que a semisuma dos diámetros menores, arriba e baixo, multiplicado polo número áureo, o número phi, danos a longitude total da caixa, o diámetro maior, sendo phi igual a 1,61, 80, 33, etc. Esta regla cúmplese exactamente neste instrumento, influindo, polo tanto, na súa sonoridade. Non vai colada e a roda é totalmente desmontable, así como toda a caixa do teclado. As tapas están unidas aos aros mediante uns finos tornos de madeira, non levando máis elementos de ferro que o manubrio, o eixo e a peza onde xiran a travesa correspondente. Para desmontar a roda hai que desmontar o corroeiro, retirar o coiro do cu, tirar do manubrio e do eixo cara fora mentre se sujeta a roda coa mano. Logo, ao quedar libre, levántase para arriba sacando. Dispón de 3 barras travesas interiores, 2 debaixo da tapa armónica, unha delas á altura da ponte, con furado no medio para que pase o eixo, vai unida a outra debaixo dela mediante 2 finas e largas pezas verticais con sección octogonal a modo de almas situadas a 1/3 de cada extremo. A outra travesa é a que acolle a peciña de ferro onde encaixa o vástago do eixo para que xire a roda. Bueno, estou alargando moito, así que vou ver se son capaz de concreto. E quen tocaba estes instrumentos? Eran vos ou malos intérpretes? Só non sei que non sei nada, pero ata entrada do século XX foi tocada por músicos ambulantes, maiormente cegos, aínda que tamén se cita autos de larga vista. É dicir, que vían. Homes ou mulleres que recorrían amplas zonas xeográficas co instrumento ao lombo para gañar algún carto cantando ou tocando en diferentes situacións. Entre todos eles habería como lógico vos e malos intérpretes que terían vos ou malos instrumentos, pero no século XVII existía unha escola que transmitía os coñecementos dos cegos experimentados aos novos intérpretes,
como se desprende dun documento que hai en Betanzos publicado por Pedro Constante e datado en 1662. Resultado dunha ensinanza de 3 anos de que sería un músico capacitado para tocar e cun repertorio herdado, seguramente, do mestre, empezábase de lazarillo cos ferriños e rematábase tocando a zanfoña, ou sexa, sendo un monaguillo antes que foi. Na segunda metade do século XVIII ainda eran contratados polas cofradías, como acontecía na de San Roque de Forzans, en Ponte Caldelas, para tocar a chanfonía. Segundo pasou en 1779, onde se propasaron a execución dos temas de xeito que atraían ao baile e á festa as xentes que, por esa causa, desatendían os actos litúrxicos, se queixaban. Polo que nos deixaron escrito algúns que se coitaron tocar entre finais do século XIX e comezos do XX, había de todo. Había magníficos intérpretes e había outros que non sacaban máis que un ruido desagradable do instrumento, os que producían música ratonera. Aqueles que tocaban sen escola e que utilizaban o instrumento como reclamo. Por exemplo, algúns dos que acudían á romería de San Xurxo de Cereixo, nas Terras da Ulla, que, segundo relata José Luces Miranda na Ilustración Gallega e Asturiana de 1871, cando, ao falar da romería nos di Contesta del ciego, a outra copla previa do Lazarillo, porque cantaban os dous, e en voz de bajo, ao son del desentonado instrumento. Ou, por outro, debeu haber moi bons intérpretes, segundo lembraba Avelino Cachefeiro, o reitero do Soltero de Montes, nado en Soltero de Montes en 1899 e morto en Forcarei en 1972 con 73 anos, que dicía nunha entrevista, palabras dele, mira, o periodista, vouche contar como viñera morrer a zanfoña. Cito a zanfoña, sí. Que dicía nunha entre... Eu non me din conta entón de que estaba no seu velorio, de que o vivía, porque non tiña a predicción que teño agora. Eu era un cativo ainda. Iba con meu pai e meu avó, que tamén eran gaiteiros, polas festas e romerías, e entón víamos a un velliño que tocaba a zanfoña pedindo limosna. Créeme, rapaz, aquel era un maestro, un virtuoso. Sabía que era o máis difícil do instrumento, parar nos seus momentos, facer os silencios no intre do que tocaba. Naquelas festas tamén había outros zanfoñeiros, pero ningún como aquel. Un día non foi unha romería, eu busquei-no sin atopalo porque era unha ledicia oírlo, pero o pobre velliño morrera facía 2 días. O caso é que dende entón ninguén tocou a zanfoña como ele. O velliño morreu o instrumento, porque xa a xente non se emocionaba. Un instrumento ten a vida na mente xa xe virtuosos que fagan que a xente sinte cos seus sons. As palabras de Avelino Cachefeiro debemos consideradas importantes por 2 motivos, principalmente. Unha por ser músico reconhecido, o cal autoriza a súa opinión, e por ter visto personalmente tocar varios temas, seguramente por a Terra de Montes e arredores. Sobre isto tamén, Isidoro Brocos nos deixa unha información interesante cando anota a lápiz o seguinte texto sobre unha carta recibida en 1910 de Martín de Salazar, solicitando información para Castro Santiago. He visto e oído a un ciego acompañado de un mozo que tocaba la flauta y le servía de lazarillo. Por cierto, no tenía muy buena postura con la flauta, pero solicito es porque fue el único que me llamó la atención, porque era un verdadero artista en este instrumento, porque más que zanfoña con N, parecía un violín. Y además, porque no tocaban más que piezas clásicas de la música italiana, haciendo por veces unas voces que me maravillaba oírlos. Estos fueron los últimos músicos que he oído, yo creo que eran de Arturo. Debe ser corriente en las romerías importantes a coincidencia de varios temas, como indica Avelino ao referirse aos primeiros anos do século XX. Así relata tamén José Luces Miranda falando da romería de San Xurxo de Cereixo, onde podían facendo acto de presencia e xa ben avanzada a misa, cando se presentan en la escena los ciegos del San Jorge. Cada tronco, cada mata, los rincones, los muros, brotan tipos a cual más raros y originales. Puede decirse que ellos solos forman una romería completa. Llevando el instrumento a espalda, la jiba espantosa, dice, que proyectan la alforja y la zanfoña. Como vemos, os cegos ambulantes tocadores de zanfoña non debían escasear nesta época tanto como se pensaba. Pero, aparte do que comentan Avelino Cachefeiro, José Luis Miranda e moitos outros, Manuel Vidal escribía en 1919 na revista Utrella que a escoitara moitas veces na romería da Saínza, non hoxe de Xinzo de Limia. E non foi moitos meses, di, aínda oína a un distinguido mozo coruñés de Bergondo, músico xenal e espontáneo que toca toda clase de instrumentos. Sinto non recordar o nome, na casa que na aldea de Quintela ten un nome particio de edad de viola. Vive ainda na gloriosa Compostela, o último xurlar de viola, aunque xa non tocará máis porque está triste, cego, cargado de anos e olvidado. Velo por súa zanfoña fundada botando demais as tristes mudanzas dos tempos en que xa non se lles fai ningún caso, añorando os anos felices en que era o encanto dos peregrinos, nas foliadas do apóstolo, e recorría alegremente as feiras e romerías de Galicia. E Avelino Ribalta, na temporada de Monterrey, en 1912, escribía: aún se ven hoy en las ferias, y entre ellas en la Feria del Apóstolo, en Santiago, ciegos de zanfona con su típico instrumento, tan arcaico como venido a menos,
Nos sabemos que habrá sido algún constructor de Sanfoña de la provincia de Lugo. Sabemos también de un inteligente artesano santiagués que construyó una y que la llevó a la reciente exposición celebrada hace pocos años en Santiago. Sabemos hasta de algunos pocos tocadores de zanfona, entre los cuales citaremos una mujer vecina de Sinir, Toña Mondoñedo, que se hizo popular con ella recorriendo Galicia toda o casi toda. Sobre a técnica, diremos que os músicos ambulantes xeralmente tocaban a zanfoña de pé, co cinto de coiro pasando por arriba do ombro dereito, a non ser que fora manicho, o que lle permitía tocalo coa tapa de baixo pegada ao corpo, de xeito que as cabezas das teclas estaban cara abaixo, o que facilitaba o seu retorno á posición inicial sen máis, e co cravilleiro a unha altura inferior da parte do cu da zanfoña, como vemos neste cego que hai na fotografía. En moitas imaxes antiguas de zanfoñeros observamos que o instrumento aparece coa tapa do teclado totalmente aberta, para proteger o bordón e para que servise de apoio ao brazo do músico, permitíndole descansar, ademais de que no caso de músicos de calidade les deixaba ceder máis rápido as espadillas por se desafinaba. Que interpretaban os cegos ambulantes coa zanfoña? Pois, pola documentación escrita e gráfica reflexada nas textos de que falamos, a parte de alguna tradición oral, sabemos algo do que interpretaban e de como interpretaban. Destes datos extraemos varias especializacións, digamos, aínda que o mesmo cego podía facelas todas se a súa capacidade lle permitía. Bueno, aquí nesta fotografía vemos a esquerda a dereita, vemos a Emiterio Abel de Manticón, el Pulga, que naceu en 1934, morreu en 1989, a fotografía pertence á miña colección, ten un texto escrito por atrás que está datado en 1910. Síguelle Bonifacio de Lucas, que aparece publicado en Vida Gallega en 1928, e parece ser que é un cego da zona de León que veu tocar o coincidindo co ano santo de Santiago. É curiosa a súa fotografía porque, bueno, está tocando e fumando un pitillo. Contactei con veciños da Lei do Pobo, así que o recordan, e teño pendente unha visita para saber máis datos del, e sabemos que era albeite, entre outras cousas. Pero non debe ser moi bom, porque hai un artículo publicado, que non recordo da memoria calé, que fala dun cego de León que veu tocando por Galicia, que, bueno, que era terrible como tocaban. Bueno, sigue Luciano de Estarilonte, a súa filla Fausta, a foto de 1943, está no arquivo gráfico do Museo do Pobo de Asturias, e sigue Anselmo Antonio Peretes, que é unha fotografía de difícil datación e de difícil asignación, ainda que penso máis ben que é de Pintos, pero, bueno, mezclanse Pintos e Sertón e San Ramón de Boas. Pode ser de 1885 ou 1924, está no arquivo gráfico do Museo de Pontevedra. Esta, precisamente, creo recordar da memoria que pertence ao Fondo Feijóo, que está dedicada a firmada e é onde podemos saber que ese cego parece ser que se chama Anselmo Antonio Peretes, que foi un dos últimos cegos que vinieron según pon ali tocar por Pontevedra. Pero este cego desta fotografía ten 4 ou 5 nomes diferentes, segundo onde este publicado. Como vedes, ainda hai moito que estudar, hai moito que investigar. Bueno, acompañada, porque tamén había cegas que tocaban a zanfoña sempre polo lacerillo, que ademais de guialo, tocaban instrumentos como os ferreños, a pandeireta, as punchas ou o bombo para marcar o ritmo, cando interpretaban temas para bailar, porque os cegos tamén tocaban temas para bailar, claro. E despois tocaron os cegos do Benito, non tocou o Colencio da Fontanella, e mandaba bailes, non que se plantease. Bueno, ou tocaban normalmente unha flauta, como vemos no artículo de antes. Desplazábase a pé, o cego desplazábase a pé pola contorna, ou chegaba ás zonas máis lonxanas. O lazarillo adoitaba ser un familiar, a muller, un fillo, unha filla, un sobrinho, bueno, alguén a chegar ou alguén así de confianza. Eles levaban a zanfoña, parece que levaban ao lombo, como decía antes, levaba a forma de facelle un bulto, e desa maneira transportaban, sin caixas, nin fundas, nin nada disso. O máis normal era o cego que cantaba romances e iba polas casas e polas feiras botando coplas alusivas a xente que hospitaba. Temos noticia de que incluso ata case mediado ao século XX, ainda continuaba o vello oficio daqueles cegos oracioneros que recitaban cancións, como facía Luciano Andrés Tarilonte, que é a segunda fotografía. En Asturias, até finais dos anos 40 do século pasado, que é como que no ano 49. Cando iba polas portas cantando para que lle daren algo de comida ou diñeiro, se chegaba a unha casa de loito, recitaba unha oración e a familia daba igualmente se presente. Pero os cegos tamén exercían moitas veces de curandeiros, como dicía antes, de albeites, de seminarios, ou interpretaban pezas para bailar, como relata Alonso no seu artículo Unha boda publicado no Semanario Monteiro de 1890, onde conta como en algunhas bodas se enteraba o cego que andaba por ali, neste caso concreto unha cega, interpretaba algúns temas á porta do lugar da comida para que a xente bailara ao seu son, e como pedía permiso para subir tocares os novis e do que pasaba de arriba. Segundo o que poderíamos considerar como certa especialización, teríamos algunhas tipoloxías. Os que vendían pregos de cordero, as coplas de cego, que eran as follas soltas e impresas nas que se recollía a letra das oracións, historias e acontecementos, vidas de santos, romances vellos ou romances novos, senón romances de cego.
case sempre de contido truculento, con historias reais ou inventadas que servían de reclamo ao auditorio de persoas que os compraban para memorizar na casa con música que cantaba o cego. Os que se desplazaban polas feiras e romerías para aproveitarse da gran cantidad de xente que se daba cita nelas, cantando coplas nos distintos grupos familiares e amigos durante a comida ou a merenda, xeralmente con letra improvisada no momento de acordo a certos patróns e destinadas ás persoas sobre unha música monótona repetida, moitas veces a base de notas pedais adornadas con algunha breve melodía. O Lazarillo iba contando ao ouvido algún detalle das persoas que logo o cego acoplaban a súa música e aos seus patróns. Como outras veces o cego situábase nunha zona concurrida, montaba un espectáculo con marionetas de Lugo que manexaba o Lazarillo. Era o cego dos Monifates, monicreques ou burritos. Tamén representado por Isidoro Brocos na escultura de 1909 elaborada en barro cocido, que se pode ver no Museo de Belas Artes da Coruña. É unha peza moi interesante, ten un muitísimo detalle. Se algún día se Coruña, é unha obra de arte grande, pero é unha obra moi interesante. É unha obra de arte, sobre esta, fixeronse interesantes investigacións publicadas sobre este traballo de Brocos, José Luis do Pico Fais, Fernando Pereira e José Sousa. Nela, ademais de numerosos detalles da persoa, indumentaria e instrumento, podese apreciar a ubicación do Lazarillo e como manexa os monicreques por debaixo da longa capa a espalda do cego. Aí vemos os pés e vemos como asoma as marionetas dos monicreques esos por arriba, mentre o cego iba contando a historia ou o neno tamén iba contando facendo voces diferentes. Nela, do cego dos Monifates, hai outra magnífica representación chea de detalles e información, como a anterior, pero esta vez en pintura. Trátase da obra titulada Guiñón en la aldea, un óleo sobre lanza de Luis Menéndez Pidal realizado cerca de 1930 en Asturias. É unha hostia asturiana, pero moi ben podía suceder en Galicia. Nela podemos ver como a cuarta parede, que é onde os artistas dos teatros sitúan ao público, nosotros eles a cuarta parede. Está de espaldas ao cego, que proxecta o son do instrumento ao lado contrario. Un instrumento detallado, non quero que non sei como ver, pero me vais a imaginar que é moi detallado, no que observamos algo único. Como na tapa da armónica hai dous oídos sonoros, elemento que non atopamos nas canciones antigos, pero que tendo en conta a necesidade da representación podría indicarnos algo sobre a súa existencia en algún instrumento, en algún tempo. Un oído moi parecido ao que incorporarían nas fabricadas no taller de instrumentos da Diputación de Lugo nos tempos de Paulino Pérez, non sei se a partir do ano 52 ou máis adiante. É un completamente que cando era o disco que decía na canción que tiene unha parecido. Para estas representacións usaron os cegos a pallete, como facía Barriga Verde no seu espectáculo. Unha peza que últimamente se facía con dos pequenas e delgadiñas láminas de plata, caña ou outros elementos, estaban unidos con unha cinta fina ou mesmamente tripa que facía de membrana no medio delas, colocadas no padal, que moitas veces as tragaban simultáneamente. Por eso me decía un destes últimos persoas que traballaron en Barriga Verde, me decía de que, bueno, que tenía que ser de plata ou de un material así un pouco non contaminante, non sei. E iso me decía ele, por si o tragaba, o sea, que debe ser moi frecuente tragarlo. Falamos delas Castro San Pedro dicindo, cando se finge que los Monifates ríen, falando por ustedes, cando se finge que los Monifates ríen, lloran, preguntan, contestan, etc., Ciego y Lazarillo, por visto de una como lengüeta de caña con una hoja de pergamino de la novela Rosa Náloga, producen una voz de falso título de hombre o de mujer, según el caso lo requiere. Estamos acabando. Moitos cegos, pola mañana, romerías e feiras importantes, ou pola tarde avanzada, situábanse en lugares tranquilos pero estratégicos. Bueno, os cegos facían unhas cousas, facían outras, había quen estaba especializado nunha cousa, había quen facía un pouco de todo, había quen se buscaba a vida, como se dice, entón había que facer o que para sacar. Moitos cegos pola mañana, romerías e feiras importantes, ou pola tarde avanzada, situábanse en lugares tranquilos pero estratégicos e desplegaban os cartelóns, parece que se chamaban maltrañas, uns lenzos pintados con viñetas que representaban as esceas principais da historia, reais ou inventadas, xeralmente tráxicas, de amor, de morte ou de sucesos, que rebotaban, que eles relataban. Unha especie de periódico falado e con imaxes semellantes a aquel que se chamaba El Caso, que algún se claro recordades, non sei se sigue publicando, pero trae cousas así. Era o cartel de cego, cuxa historia narraban cunha música monótona, mentre que o acompañante iba señalando con pau o cargo correspondente. Ás veces o canto producíase de unha nota pedal, como antes, alternábase no canto cego ao Lazarillo que ao rematar pasaba a cuxa e vendía as copas, ou banderes, ou que fora, e vendía as copas por relato. Os antigos pregos de cordel, que falei antes, que non eran outra cousa que esas follas, ás veces de cores onde estaba impreso o texto. Como xa comentamos, a xente compraba estas copas e levábaas para casa, onde repetían cantando aquela nota na melodía
ata que se aprendían de memoria. Despois, co paso do tempo, esa mesma historia pode ir incluso ir variando, a medida que pasaba uns a outros como resultado da transmisión oral. Bueno, foi o noso tempo, pero antes de rematar, se rendiu o meu homenaxe particular a Faustino Santalices, non sabía que aquí había familiares dele, pois o meu homenaxe particular a Faustino Santalices. Sen a súa labor de recuperación e divulgación, moi posiblemente Zanfoña hubiera pasado a ser unha peza arqueolóxica, como el mesmo dicía. E tamén, un dito, gracias aos novos constructores deste instrumento xa non será preciso volver a utilizar. Díxo yo o dermo a Zanfoña, o dermo que te compone. Moitas gracias.